Ola, Pepe. Que fas? Ah, xa vexo. Estaste a poñer o pixama ti soiño. Moi ben. Que ocorre, Pepe? Buf, só é unha bata que sae do armario. Boas noites, Pepe. Pero, Pepe, se só é unha cortina. Oh! Onde irá Pepe? Aquí parece que non está. Ah, estás aquí. Bos días, Pepe. Que tal dormiches hoxe? Pobre Pepe. Parece que a noite se lle fixo curta.